Galicia pechou 2025 cos mellores datos da serie histórica para un mes de decembro, tanto no número de persoas desempregadas como nas afiliacións á Seguridade Social. En concreto, con 112.031 persoas, conta coa cifra de paro máis baixa nun mes de decembro desde que hai rexistros e con 1.097.288 cotizantes e tamén o mellor decembro en afiliacións á Seguridade Social. Así o destacaba hoxe o secretario xeral de Emprego e Relacións Laborais, Pablo Fernández, na valoración das cifras relativas ao pasado mes. Son datos que débense estudar cunha perspectiva a medio e longo prazo. Perspectiva que nos di que o noso mercado laboral sigue evolucionando positivamente. En canto ao paro, 112.031 persoas, o que quere dicir o mellor decembro da serie histórica. Son 5,73 puntos menos, o que son 6.807 persoas menos nas listas de desemprego. Isto quere dicir que o noso mercado laboral evoluciona positivamente. Isto é transversal nas 4 provincias, nas 7 ciudades e tamén en todos os sectores productivos, tanto na construción, na industria como no sector primario. En canto ás cifras de afiliacións á Seguridade Social, Galicia pecha un 2025 tamén coa mellor serie histórica. 1.097.000 persoas afiliadas á Seguridade Social, é dicir, máis de 17.000 novos afiliados á Seguridade Social. Isto quere dicir que evolucionamos positivamente, que imos no bo camiño e que os traballos que estamos facendo a prol dun mercado laboral para consolidalo a nivel de integración, dinamismo, está dando os seus frutos.